Bueno, señor consellero, acusoume de vertir verdades a medias. Eu directamente vou acusar a vostede de mentir directamente. A mí me parece tremendamente grave que vostede, en referencia aos gastos no ensino concertado, minta dun xeito tan grave cando dice que o diñeiro entregado aos concertos é directamente para pago de nóminas do profesorado. Eso é absolutamente falso, vostede o ten que saber. O pago, o módulo de concertados, ten tres componentes. Un, o pago de profesorado, e tres componentes máis. Personal complementario, que non son profesorado, outros gastos e gastos variables. Todos esos gastos non son para profesorado, sino para gastos de funcionamento dos centros concertados. Por lo tanto, o diñeiro non vai só para as nóminas dos profesores. Deberá vostede sabelo e, por suposto, estando ao cargo dunha das consellerías que máis embiste en ensino privado. 1.000 millóns de euros cada 4 anos. E, por certo, o número de profesorado concertado se incrementou, levemente, pero se incrementou, e o número de profesorado no ensino público disminuiu, segundo a súa cifra, señor conselleiro, en 1.250 efectivos. Creo que a comparación non admite, dende logo, a mesma tabla de taboa de medir. Con respecto ao señor Fariñas, bueno, se o señor Fariñas dice que o Partido Popular é un exemplo de honestidade, todo o resto da súa intervención, cando menos, permítame que lle diga que é cuestionable, non? Pero o señor Fariñas fixo unha pregunta. Eu, contrariamente ao goberno, teño a costume de responder as preguntas. Me dixo, dígame usted, vostede, un só indicador no que Galicia teña empeorado ou que sexa peor. Lle vou a dar tres, son os máis, os que primeiro puden recurrir. Primeiro, tasa de escolarización en nenos menores de 3 anos, por debaixo da media estatal e, dende logo, baixando. Investimento por alumno, por debaixo, por suposto, do investimento medio estatal, por debaixo do investimento medio europeo. Investimento en I+D+I. Bueno, se falamos do investimento en universidade en I+D+I, nos podemos romper os botóns da camisa lamentándonos. Incremento medio no número de alumnos por aula, un 1,6%, señor Fariñas. Poderíamos seguir. Pero mire, hai índices, hai indicadores que os estudios europeos, os que lles gustan tanto, PISA, etc., non reflicten. Non reflicten os estudios a situación do ensino no rural de Galicia. Non hai un indicador de satisfacción das familias para poder asumir os gastos educativos que impoñen os seus copagos. Non todo se mide en estudios e en informes europeos, señor Fariñas. E unha cuestión tamén que lle quixera aclarar respecto aos informes e as estadísticas. Mire, se vostede, é un exemplo simplemente, ingresa 5.000 euros e eu ingreso 0 euros, a media dos nosos ingresos son 2.500 euros cada un. Eso non quere decir nada. Eu digo porque a ratio por alumnos en Galicia é baixa e eso non é bon. E iso non é bon. Por que? Porque é producto dun desequilibrio territorial profundo, onde temos aulas que se teñen que pechar porque non teñen alumnos, e iso conviven con aulas que teñen 35 alumnos. 35 alumnos. Dentro desos 35 alumnos, alumnos con necesidades educativas especiais, alumnos que necesitan apoio educativo, etc., etc., etc. E iso dá unha media da que vostede presume. Pero cando nunha aula hai 9 alumnos, un de educación infantil, 3 do primeiro ciclo de primaria, 2 do segundo ciclo de educación primaria e así sucesivamente, eso non é un bon dato, por moito que a media lle favorezca. E hai algo que o señor conselleiro non me gustaría deixarlle pasar por alto. Vostede insiste hasta a saciedade no término café para todos. Mire, señor conselleiro, cando falamos de educación, e é do que falamos para aquí, facer unha comparación co café para todos, a pesar de que calquer persona se pode tomar un café o día, non me parece nada abusivo, cando falamos de educación non podemos decir café para todos, porque que todo mundo teña dereito a unha educación básica de calidade, que poda acceder a un servicio de comedor de calidade, que poda acceder a un material escolar e uns libros de texto en condicións de gratuidade e a un transporte escolar, eso non é café para todos. Eso é un dereito básico que costou moitísimo traballo, sangre, sudor e lágrimas conseguir. Polo tanto, non faga usted un exercicio de demagoxia falando de educación e aquí parando
Lisboa a café para todos. A chave da calidade educativa, e remato por eso, é a capacidade dun sistema para atender a diversidade. Non entendendo a diversidade como os nenos que teñen só necesidades educativas especiais. Moitas gracias, señor Vázquez. Diversidade de capacidades, de ritmos, de intereses, de motivacións. E eso é o que vostedes están a cargar, establecendo un modelo de educación estandarizado que o único que lles permite é afurrar custes, pero empeorar a calidade do ensino. Máis nada, señor consellero. Grupo Socialista, señor do Casar.